Este que colleu coa perna cambiada puide efectuar o saque en lanzamento. Aí está Bautista e o balón que se pasea ante a portería de David Yáñez. Rematou este o traveseiro da mesma. Continúa o perigo. Aí está xa, atención, este que entra no área. De tacón saca Elmer. Estaba Felipe no segundo pau pro remate. Atención a Xaco, que se puido lesionar aí. Creo que puido ter un esguince. Fernández pode buscar este, atención que se mete xa dentro do área. Pablo, posición de tiro, as mans de David Yáñez. Bo por de cabeza, balón rexitado na cobertura. Atención ao lanzamento raso de Pablo Fernández. Directamente Bergan 2, Cerceda 2. E atención aos cartóns de amonestación que acaba de enseñar o colexiado. Tomamos nota agora de Noé. Amarela no final, tamén a expulsión de Bardanca. E señores, isto foi todo. Cantamos os goles, o remate deste partido. Os goles que foron acadados no minuto. Concretamente, contamos as ocasións que foron dúas por Cerceda na primeira metade, dúas por parte do Bergan e outras dúas por parte do Cerceda. O gol no minuto 15 da segunda, 1-0 de Fran Castaño, o 1-1 que chega no minuto 20. Despois o 1-2 no minuto 46, Aitor Díaz de cabeza, e no minuto 48 ese 2-2 que pon concretamente falamos de